De novo o mar volve golpear o concello de Cambados. O afundimento do Villa de Pitanxo deixa un veciño da localidade falecido. Unha traxedia que inevitablemente leva a nosa memoria ata o 2018. Traxedia no mar, 3 mortos tras o naufraxio dun cerqueiro con base en Portonovo, ao sur de Fisterra. Así contaba Canal Rías Baixas a tráxica nova aquel 19 de decembro de 2018. A escasos días pro Nadal, o corazón dos cambadeses encollíase ante unha traxedia que deixou 3 vítimas mortais e un desaparecido. A vila enteira uníase á dor das familias, primeiro nunha multitudinaria capela ardente instalada no pabillón do Pombal. A espera, evidentemente, de que ese desaparecido, pois, por fin apareza, porque a súa familia tamén está vivindo unha situación moi dura. Eran as palabras de Fátima Abal, daquela alcaldesa de Cambados. 3 anos despois, o corpo do mariñeiro aínda non apareceu. 3 anos pasaron tamén desta imaxe. A vila enteira uníase nunha concentración masiva. Cambados é un mar de lágrimas hoxe. A historia repítese, é unha situación cruel, a morte dunha persona é moi dura, pero a desaparición pode ser o se cabe aínda máis. Pola desasosiego que che genera, pero tamén pola situación de indefensión na que quedan pois as viúdas, os fillos, non? A traxedia do Sinquerer 2 permanece na memoria colectiva como un dos máis tráxicos dos episodios que deixa o mar en Cambados. Na historia recente deste municipio non é a única páxina en negro. No ano 2004 o Bahía ía a pique preto das Illas Isargas na costa de Malpica. A bordo ían 10 homes, faleceron todos, 2 eran veciños de Cambados. Mellor sorte correu a tripulación do pesqueiro Lisán con base no porto da vila do Albariño. No ano 2017 foi a pique en Cabo Prior, na costa de Ferrol. Os seus 3 tripulantes foron rescatados por salvamento marítimo. Na memoria quedan tamén outras traxedias do noso mar. O Santa Ana, con base en Muros, afundido no 2014 fronte á costa de Asturias, faleceron 8 mariñeiros. O Nuevo Marcos, pesqueiro de Pollo, que foi a pique no 2017 tras chocar contra unha batea, deixando outras 5 vítimas mortais. O Villa de Pitanxo pasa agora a formar parte desta terrible lista de traxedias no mar, converténdose no máis grave dos accidentes rexistrados nas últimas décadas, superado polo Marbel, que no ano 78 preto de Cabo Silleiro deixaba o peor dato de falecidos dos últimos tempos. Dos seus 36 tripulantes falecían 26.